Moi boas, son Carolina Mourelle de terceiro B e hoxe estou aquí para falarvos de Corredora, un libro escrito por María Reimóndez. María Reimóndez é unha escritora lucense que escribiu tamén outros libros coma Furia, Multitudes ou Bárbaras. Corredora conta a historia de Jeanette, unha rapaza etíope nada na montaña de North Wollo. A Jeanette o que máis lle gusta no mundo é correr pola montaña onde naceu. A consecuencia un fenómeno ao que chaman fame baleira, cando ten 5 anos, súa nai, ela e gran parte das mulleres da aldea viaxan ata a cidade de Addis Abeba a pedir esmola e traballar. Alí, un adestrador voluntario da Federación Etíope de Atletismo, chamado Abebe, a ve e nota que ten potencial. Neses momentos, Jeanette ten que finxir que é un rapaz para ir máis segura pola rúa. Irá Jeanette adestrar con Abebe e o seu equipo? Confesará que en realidade é unha rapaza? Conseguirá entrar no mundo do atletismo ou quedará ás portas? Para saber todo isto, debedes ler o libro. Corredora, a pesar de que Jeanette sexa un personaxe de ficción, reflicte as historias de moitas nenas, mozas e mulleres etíopes que son das montañas de North Wollo e de Addis Abeba. Tamén recolle a tradición atlética etíope e as circunstancias neste deporte e nese país como a carencia de categorías infantís. Eu recomendo ler Corredora a calquera tipo de público, xa que, a través dunha biografía, trata temas políticos, deportivos e sociais. Ademais, a sociedade na que vivía Jeanette era moi distinta á que vivimos nós, e por iso paréceme que esta novela tamén amosa características culturais dunha sociedade moi diferente á nosa, como por exemplo é a etíope. E ata aquí o meu book trailer. Adeus!